Moi boa tarde. Como vos prometín onte, hoxe iba a facer un comentario breve do que foi a segunda sesión, a segunda audiencia no Tribunal Internacional de Xusticia, na Haia. Nesta ocasión, onte estaba Sudáfrica, o caso sudafricano, presentando a invocación do artigo 9 e a petición de medidas cautelares contra Israel por genocidio. Hoxe tocaballe a parte israelí. Onte eu vos contaba como a parte sudafricana fixera unha exposición de motivos moi interesante, moi brillante. Era algo moi traballado, moi ben documentado. E ademais, a parte que a mí máis me gustara era non só a cuestión de como foron argumentando a intención de cometer xenocidio, como fundamentaron esa acusación, senón tamén esa parte na que se xustificaban a necesidade urxente de tomar medidas cautelares e de que o Tribunal Internacional de Xusticia, o máximo Tribunal de Nacións Unidas, dictara medidas cautelares urxentes contra Israel para evitar o xenocidio. Interesoume moitísimo esa parte do profesor Vaughan Low, porque é moi difícil, e así o explican moitos letrados, é moi difícil argumentar sobre medidas cautelares cando ti non sabes que é o que vai expoñer a outra parte, como se vai defender a outra parte. E é moi curioso porque no día de hoxe, se vemos o que foi esta intervención deste letrado, deste maxistrado, el adiantouse de forma prácticamente maxistral ao que foron as argumentacións de Israel. Hai uns días eu comentaba no Twitter, cando empecé a ver noticias sobre como Israel estaba anunciando que estaba retirando exército de Gaza, que estaban dicindo que iban a diminuir, que xa anunciaran, sobre todo despois de que Sudáfrica presentara esta denuncia ante a Corte Internacional de Xusticia. Hubo un cambio de narrativa, como xa esperábamos moitos, e empezaron a cambiar un pouco os anuncios pola parte sionista. A parte sionista empezou a decir eso, que estaban retirando xa o exército, que iban a pasar a outra fase da guerra e demais. E eu comentaba, e digo, que me sonaba moito a unha estrategia ou a presentación dun argumento para a súa exposición de motivos ante a Corte Internacional Penal. E así foi. Esa foi a exposición, sobre todo, do letrado que expuxo, que argumentou sobre a non urxencia de tomar medidas cautelares. Esa era a excusa, que xa non había razón, que xa Israel xa se estaba retirando de Gaza, que non eran necesarias as medidas cautelares. Outra cousa que iban a utilizar é o tema da autodefensa, non? A necesidade e o dereito de defenderse de Israel. E esta era a parte tamén, unha parte moi interesante do argumento do profesor Vaughan Low, porque el explicaba que o artigo 51 da Carta Magna, 51 e 52 da Carta Magna de Nacións Unidas, reconocía, e ademais por resolucións da propia ONU, reconocía a Israel como parte ocupante, como Estado ocupante, como forza ocupante, co cual non tiña dereito de autodefensa, tal cual como eles estaban facendo, levando a cabo en Gaza, e explicaba que a cuestión non empezara o 7 de outubro, senón, e así o foron repetindo durante todas as intervencións da parte sudafricana,
levan 76 anos de ocupación e 13 anos de bloqueo ilegal de Gaza. Entonces, como xa hai moitas resolucións da ONU, Israel se saltou todas as resolucións da ONU, eso foi parte do argumentario legal, xurídico que utilizaron os representantes de Sudáfrica. E outra cousa tamén moi interesante e que a mí me chamou moito a atención, porque os comentarios eran: pero por que non ponen máis material gráfico a parte sudafricana? Pero mira que hai vídeos que demostran pois, que houbo matanzas, que houbo masacres, e foron moi selectivos a hora de mostrar o Tribunal Internacional de Xusticia partes ou vídeos ou gráficos moi selectivos. Non quixeron mostrar sangre, non? O que decían algúns, decían que raro que non mostren, pois mira que estamos vendo todos os días. E este mesmo letrado explicaba que pola parte sudafricana non optaran por presentar evidencias claras, gráficas de todas as masacres, porque eso xa entraría dentro do que a demostración fehaciente de que efectivamente se estivo cometendo xenocidio e que era xenocidio. Entonces optaron por máis xustificar as partes das medidas cautelares. E explicaban que non era necesario entrar nesa exposición gráfica do que o sangriento, o que é o terrible, o dramático da morte, non? Ante un ataque constante. Deron, eso sí, a parte sudafricana, datos moi claros tamén das toneladas de bombas que lanzou Israel en Gaza, e hoxe quedaba pois como un pouco corto o argumento de Israel de que jamás está lanzándolle cohetes constantemente e atacando a Israel constantemente. Unha das cousas que se comentou antes de que Israel, da xornada de hoxe, que Israel iba a utilizar o 7 de outubro como o seu argumento fundamental, o dereito a defenderse, e iso foi o que fixo, é dicir, a parte victimizadora que sempre utiliza o tema do holocausto, do ataque aos xudíos, cando realmente a parte sudafricana deixou claro que non era un ataque aos xudíos, que era unha cuestión de accións dun goberno ante un pobo e con claras intencións de borrar de Gaza ese pobo, o sea, que había toda unha serie de evidencias claras que violaban a Convención sobre Xenocidio e que eran evidencias e eran xa datos fundamentales para que se tomaran unhas decisións urxentes ante a imposibilidade de conseguir un alto fogo, entrada de axuda humanitaria a Gaza, etc. Israel foi por esa liña e, curiosamente, non puxo ese vídeo que se anunciou dende o goberno israelí de que se iban a soltar ese documento sobre os 7, esas grabacións de bebés decapitados, de mulleres violadas, que xustamente a prensa israelí tamén detectaron que non é real. E o que non se comentou, e iso era un fallo pola parte sudafricana, que non falaron do que era a directiva Aníbal. Non quixeron entrar a eso. A directiva Aníbal é a directiva que utiliza Israel cando está ante un ataque, e é utilizar esa disparar, dá igual quen sea, terra quemada, dá igual quen se meta no medio, e incluso disparar os seus propios militares para que non sexan cautivos das milicias. Co cual hai mostras e hai probas e hai evidencias de que en moitos casos Israel foi quen ante a desesperación do ataque e o caos do ataque do día 7 de outubro, pois tomaron unhas decisións que parecían galiñas sin cabeza. E isto é
importante a hora de falar da autodefensa, porque primeiro insultaron a Sudáfrica, dixeron que Sudáfrica que era compinche, non, de Hamás. O fallo de Israel, sobre todo ao principio das súas exposicións, foi moi feble, porque outra cousa que dixeron os sudafricanos era de por que non falaban ou non denunciaban a Hamás ante o Tribunal Internacional de Xusticia, e é simplemente porque Hamás non é un Estado, non entra dentro da Convención de Xenocidio, porque non pode asinala, simplemente porque é unha milicia. Sin embargo, Israel é parte signataria da Convención de Xenocidio, co cual explicaron moi ben por que esta denuncia de Sudáfrica non tiña nada que ver con Hamás, senón coas accións dun Estado que está comprometido e que ten que cumplir unha convención, a Convención de Xenebra e a Convención sobre o Xenocidio. O fallo de Israel foi precisamente na súa exposición de motivos esa, é dicir, había de feito un tiktoker que estaba con unha pantallita, estaba anotando as veces que se mencionaba a Hamás, o que acusaron a Sudáfrica, pois eso, de ser cómplice de Hamás, de asociarse a Hamás, de terxiversar os feitos de Gaza, de manipular a xurisdicción do Tribunal Internacional de Xusticia, e decían que se había algún xenocidio nesta guerra foi a que practicou Hamás contra Israel o 7 de outubro. O que pasa que despois do 7 de outubro veo 8 de outubro, 9 de outubro, 10 de outubro, e aquí estamos a día 12 de xaneiro e continúan bombardeando Gaza, continúan bombardeando hospitales, bombardeando e destruindo barrios completos, e iso sí que non puideron entrar a xustificar, intentaron xustificar esa actitude, esas medidas militares. E hai unha cousa moi interesante, onte vos decía como Televisión Española estaban explicando, sobre todo a persoa que estaba de corresponsal na Haya, estaba explicando que as medidas cautelares era unha opinión que o tribunal non se tiña que non iba a marcar unha sentencia, senón que iba a emitir unha opinión, e non é así. O sea, o Tribunal Internacional de Xusticia pode emitir opinións, pero tamén pode emitir dictames, e as medidas cautelares son de obrigado cumprimento. Outra cousa que despois como se executen xa é outra historia, pero obrigan a todos os países signatarios a obedecer esas órdenes cautelares, esas medidas cautelares, co cual non só afectaría a Israel, senón a todos os países que teñen firmado a Convención sobre Xenocidio. Decíamos isto porque a manipulación mediática é unha constante. Onte, nin a CNN, nin Sky News, nin Channel 4, nin a BBC, nin todas as canles americanas emitiron públicamente en streaming directo, a totalidade da intervención sudafricana. Sin embargo, hoxe estaban todas as canles, CNN, Sky News, Channel 4, todas as canles, a BBC, en directo, emitindo en completo e completamente a intervención israelí. E así, amiguiños, amiguiñas, é como se crea a narrativa e como se dá esa imaxe victimista de Israel, na que xustifica que ten que dereito a defenderse. É dicir, todo o que estamos vendo nos medios de comunicación, que é o argumentario e a narrativa que nos veñen explicando dende hai tempo, de Israel que está cumplindo coa lei internacional e o dereito internacional humanitario, cousa que non é certo, hai demostracións claras de que incumple todas as resolucións da ONU, incluso do Consello de Seguridade, e tamén se analiza
desta cobertura mediática todos os movementos que dan os aliados de Israel. Vos recordades que hai pouco o Consello de Seguridade da ONU conseguiu aprobar unha resolución moi aguada, non moi diluída, para que Estados Unidos non aparecera como a única forza outra vez que vetaba unha resolución do Consello de Seguridade. Esa resolución foi, e hoxe quedou moi claro, que foi simplemente parte da estrategia para limpiar a cara a Israel, porque evidentemente está perdendo apoios, está perdendo credibilidade, e de alguna forma caeu o velo, sobre todo pois, en todo o mundo, a xente que está horrorizada co que está vendo. É interesante tamén que Israel sí utilizou algúns gráficos ou algunhas fotos, e aquí empeza tamén hai unha parte de manipulación, é dicir, todo o mundo quere que os retidos, os reféns, tanto palestinos que están sin cargo, nin sin xulgados, nin sin defensa, milleiros deles nas cárceres israelíes en detención, o que lle chaman detención administrativa, que están na cárcel que non saben nin por que están, que poden pasar anos sin xuízo en prisións israelís nunhas condicións infrahumanas, son reféns dunha forza de ocupación, que é Israel, e tamén os outros reféns. E todo o mundo quere, e de feito, unha das premisas nas negociacións é buscar un intercambio de reféns. E hasta aí está todo correcto. Cal é o problema? Que Israel utilizou varias imaxes. Primeiro, e iso é o que quero confirmar, pero según o que eu vexo, a impresión que eu teño, polas imaxes que teño visto, os gráficos que utilizou, as fotos que utilizou a parte israelí o día de hoxe, son fotos que se sacaron durante a única pausa humanitaria que existiu cando houbo intercambio de reféns. Isto é importante porque veíanse os camións de axuda humanitaria, efectivamente pasaron camións de axuda humanitaria e se veían as colas dos camións, e presentaron eso como proba e evidencia de que estaban cumplindo, estaban deixando pasar a axuda humanitaria a cuentagotas, pero que estaban pasando a axuda humanitaria, cando hai declaracións tanto da ONU, como de UNICEF, como de Médicos Sin Fronteiras, como de outras organizacións que están traballando no campo, que dicen que é inviable poder facer entrar e que a axuda que está entrando é completamente pequena, minúscula, para o que se necesita. E, de feito, a población palestiniana neste momento está con un risco altísimo, non só de enfermedades contagiosas, senón tamén de famina. Esas imaxes manipuladas, que están repetidas, como vos digo, en todas as canles internacionales e se publicaron en live streaming, tamén falaban das imaxes destes reféns e non fan ningún tipo de distinción. Efectivamente, había reténs, había reféns que eran civiles, e eses reféns civiles foron entregados no primeiro intercambio na pausa humanitaria. A maior parte dos reféns que hai agora mesmo son militares, e xa os ser militares entran dentro de outra legislación, dentro de outra jurisprudencia, dentro de outro concepto, porque son prisioneiros de guerra, igual que a xente de Hamas no momento que a deteñen son prisioneiros de guerra. Estamos falando de conflitos armados, estamos a falar de conceptos que aquí por eso sempre é moi interesante escoitar os militares e os veteranos de guerra para que nos informen de como se manipulan e cales son as normas da guerra. Entonces, hai unha noticia, hai pouco salía unha noticia de 4 rapazas que evidentemente todo o mundo quere que volvan ás súas casas, pero esas 4 rapazas presentábanse como as vítimas pobres civiles que están aí, non son civiles, son
soldados que estaban ao cargo de armamento, que disparaban, que mataban a xente, e que entran dentro do que é o concepto da Convención de Xinebra. Entonces son militares, é personal militar, son obxectivos militares. E iso hai que telo moi en conta, por moi duro que sone, por moi forte que sone, pero é así. Por iso vos recomendo sempre escoitar a comentaristas militares e a comentaristas de guerra, a veteranos de guerra, xente que analiza, que sabe realmente de que estamos a falar cando estamos falando de conflitos armados, porque eles nos poden dar moitas señales. Entonces, cando Israel está utilizando estas imágenes tomadas durante esa pausa humanitaria, cando está mostrando imágenes de persoas que forman parte do exército israelí, que forma parte dese conglomerado de ocupación sionista. Temos que ter en conta de que estamos a falar para que non nos manipulen, e é moi importante. E despois hai outra cousa que utilizaron, e é cando apareceron a noticia dos 40 bebés decapitados, foi repetida constantemente polos medios de comunicación, e iso se chegou a conclusión, non había evidencia ninguna, chegouse a conclusión, e ademais tuveron que pedir disculpas na CNN, porque era unha mentira, non era verdade, se detectou que a persona que lle deu a información á reporteira da CNN era un fanático sionista que xa estivera ademais envolto en moitas outras polémicas. Tamén falaron e amosaron imágenes de unha muller, unhas imágenes horrorosas dunha muller destrozada, mutilada, que fora violada, desnuda, aparecera desnuda. E resulta que esas imágenes que se deron por válidas e que se lle achacaron a Hamás era dunha militante do Kurdistán, e eran unhas fotos que se publicaran anos atrás, non eran fotos correspondentes ao 7 de outubro. Entón, hai que andar con moito cuidado, porque primeiro non sabemos que foi exactamente o que pasou no 7 de outubro, non sabemos que actos fixo Hamás que foran realmente estas aberracións das que dice Israel que foron, non sabemos ata que punto esa directiva Aníbal asesinou e matou a moitísimas, a centos de personas. Entón, hai que ter moito cuidado, porque é necesario que haxa unha investigación en profundidade. O que se estaba falando nestes días era, tanto onte como hoxe, era a necesidade de frenar unha resposta completamente desproporcionada e que Israel, ata onde eu entendo, pudo ter conseguido aminorar un pouco o millor as cautelares, pero sería surreal que o Tribunal Internacional de Xusticia non elaborara unhas medidas cautelares fortes, porque o fundamento de Israel, desde logo, non foi para nada forte. É dicir, foi moi predecible, A calidade da oratoria, eu lle presto moitísima atención á oratoria, a min gustame moito escoitar os discursos, a forma de expresarse, a forma de argumentar, e a verdade é que foi moi pobre, foi moi pobre. A primeira intervención foi corta, que foi a do responsable de Israel. Se mencionou non sei cuántas veces, 137 veces Hamás en toda a exposición de motivos de Israel, e foi relativamente breve, 18, 21 minutos, pero a seguinte foi o letrado que tiña que explicar o caso e expoñer o caso, e estivo 55 minutos falando. Foi moi divertido porque nun momento dado
en 2 momentos en concreto, perdeu os papeles, é dicir, lle faltaba unha folla, non nada encontrado, despois volveu, xusto seguiu, e volveu outra vez a ter un problema cos papeles. É algo gravísimo para un letrado, me imagino que será tremendo para él, bueno, pois é unha vergonza, non? Que unha persona, además dun calibre, dun peso importante nun tribunal tan importante, pois cometa un erro tan tonto, non? E despois hai outra cousa moi, moi importante, e é que a persoa letrada que estaba falando estaba cuestionando que a urxencia e que Israel estaba dañando aos palestinos, aos gazatíes, cometeu varios erros, pero un deles é imperdonable, e é que dixo que Israel non bombardeara hospitales, que non bombardearan hospitales, que non se bombardearan ambulancias, que non se bombardearon, e as probas están aí, os documentos gráficos están aí, gracias aos xornalistas que se están xogando a vida segundo tras segundo. Van 115 xornalistas palestinos asasinados en Gaza e Cisjordania, e ese material gráfico está, e volvo a insistir que hai unha páxina web no Tribunal Internacional Penal, o sea, o irmán menor do Tribunal Internacional de Xusticia, onde se poden entregar ese material gráfico. O máis curioso é que, bueno, pois agora, despois desta situación, desta presentación de Israel, Alemania acaba de anunciar, o sea, que o viron bastante mal, que se iba a sumar á causa israelí para apoiar a causa israelí dentro do Tribunal Internacional de Xusticia. O cual di moito de Alemania, a verdade, e di moito tamén do resultado que esperaban obter despois da exposición de motivos de Israel no día de hoxe. É urxente que saquen medidas cautelares. Eu estaba escoitando Ernesto E. Kaiser, a análise que fixo onte, do día de onte, e lín un artigo sobre a xornada de hoxe. Pareceume fenomenal, porque Ernesto é maravilloso analizando, a mí me gusta moito, e coincido moito con el, coa exposición, coa análise que fai. E agora nos queda, pois, esperar os resultados, as cautelares. Decirvos que compartín un vídeo da exposición de motivos do discurso inicial da parte sudafricana subtitulado en español na páxina do Mundo de Pilar Aimara, que hai unha persona en Twitter que ao parecer está facendo a traducción completa con subtítulos en castelán para que podades ver o que é a exposición de motivos sudafricana. En cuanto teña, pois hei de compartir con vos. Pero está claro que está habendo moita publicidade mediática, que están desesperados tratando de lavarlle a cara a Israel. Volvo a insistir en que solo Al Jazeera e a canle sudafricana e a propia web, lóxicamente, de Nacións Unidas foron os que emitiron en directo a totalidade das dúas partes, das dúas exposicións de motivo, de ontes e hoxe, de Sudáfrica e Israel. Pero as canles como a BBC, CNN, Sky News, Channel 4, MSBC, ningunha delas emitiu a parte sudafricana. E está claro que Estados Unidos está nunha situación moi comprometida como cómplice fundamental de Israel nun posible delito de xenocidio. Esta denuncia de Sudáfrica foi brutal de cara ao público e a nivel mundial e a nivel popular. E, bueno, xa sabedes, xa para rematar, para ir rematando, que esta noite Estados Unidos, Reino Unido,
Reino Unido, Holanda, Canadá y Australia se dedicaron a atacar a Yemen. Yemen, que ten bloqueado o mar Roxo para as forzas, para os barcos que van hacia Israel, cumplindo cas súas obrigacións co pobo irmán de Palestina, para que non entre, o sea, como protesta, para que dicen que non van levantar o bloqueo hasta que non abandono o exército sionista Gaza e deixen entrar a axuda humanitaria, combustible, e que deixen tranquilo o povo de Gaza. E claro, iso fixo moita pupa. Os barcos de outros países poden entrar perfectamente sempre cando non se dirixan a portos de Israel, pero os barcos que van a Porto de Israel non nos deixan pasar no Mar Roxo. E que está facendo o señor Biden? Moitos falaban de Trump e do malo que era Trump, pero o señor Biden está facendo cousas que dixo que nunca iba a facer, como por exemplo lanzar un ataque a Yemen, en Oriente Medio, sin anuncialo e sin avisar siquera ao Congreso, cousa que está obrigado. Pero aparte deso, xa van 3 veces que se salta o Congreso para dar un crédito en armas a Israel. E no medio de todo isto, xusto cando están atacando Israel para sacar un pouco o foco de atención contra bueno, con este tema do Tribunal Internacional de Xusticia, tamén nos enteramos por unha nota de EFE que oficialmente Estados Unidos xa non lle vai dar cartos a Ucrania. Entonces, señores e señoras, xa sabedes que agora, a partir de agora, Europa se queda co paquete de Ucrania e resuélvalo ustedes. Pois esta foi, así funciona todos os focos de atención mediática. Unha cousa moi importante. Eu teño unha teima personal con Ursula von der Leyen por moitas razóns, porque entendo que é unha peza maquiavélica dentro da Unión Europea. É unha peza maquiavélica e corrupta que se excede, que se leva excedendo nas súas competencias moito tempo, que nos meteu en moitos berenjenales, igual que o señor Borrell, que agora está recuando porque ve que as consecuencias son terribles. Pero a señora Ursula von der Leyen meteu a Unión Europea nunha desfeita económica co tema dos contratos con Pfizer. Cando agora Europa vai ter que comprar vacinas, aínda que xa non as usa, durante non sei cantos anos, pero millóns delas que non valen para nada, a precio moi alto. O sea, que estamos gastando e dándolle cartos a empresas farmacéuticas e vamos a ir facendo gracias á xestión da Ursula von der Leyen, unha xestión que fixo ela pola súa parte e que, ademais, o Tribunal de Contas Europeo e a Valedora do Pobo Europeo denunciaron a falta de transparencia e as irregularidades. Esta muller tamén se dedicou a viaxar a Ucrania e a blanquear grupos neonazis en Ucrania. Polo tanto, estamos con un problema, por unha parte, o tema da extrema dereita en toda Europa, pero por outra parte, a señora von der Leyen fai hermandade co batallón Azov, que é un batallón nazi. E por último, esta muller, cando foi o 7 de outubro, non fixo outra cousa que saltarse totalmente o Parlamento Europeo e ir xunto de Netanyahu a abrazarse con él y decir que Europa estaba para lo que fuera, todo el tiempo que fuera. Cousa que foi utilizado no día de hoxe como argumento, as declaracións desta muller, como argumento de que Europa apoiaba as accións de Israel. Que vos parece? Esta muller, que é unha señora inepta, corrupta e maquiavélica, porque evidentemente non atende
nin ao dereito internacional, nin ao dereito internacional humanitario, nin os intereses de Europa, só atende os seus intereses e está sendo o peón tonto de Estados Unidos, dentro da Unión Europea. E é a causante, xunto con xente como Borrell e outros moitos da Comisión Europea, os causantes de que a falta de credibilidade da Unión Europea estea nun punto álxido e posiblemente sexa moi difícil recuperarse desta desfeita diplomática tan desastrosa. Este comentario que fixo, esta proba, esta evidencia, esas declaracións de Ursula von der Leyen foron de todo kamikazes. Foron de todo kamikazes, porque lle deron permiso a Israel para ir con todo e lanzar pues, todo o arsenal de bombas alemanas, británicas, pero sobre todo americanas, no corpo e na alma dos nosos irmáns e irmás en Palestina. Co cual, aquí non só Israel terá que atender ao dereito internacional e ao dereito internacional humanitario, senón que tamén van ter que atender os cómplices desta barbaridade que está acontecendo e que a día de hoxe continúa acontecendo. Esperemos que o Tribunal Internacional de Xusticia pues, dite unhas cautelares en condicións, con dignidade, que salven tamén, porque saben, e xa o dixen onte, o volvo a repetir, o que está en entredito agora mesmo non é tanto Israel se lle caeu a venda xa sabemos o que é, como entidade sionista, xa sabemos que é un perigo para a humanidade, sabemos que é un perigo incluso para a comunidade xudea que leva todo este tempo denunciando e manifestándose en contra do xenocidio, sendo moi valientes, incluso a xente, e especificamente a xente que está en Tel Aviv. Pero vamos a ver en que vai todo isto, vamos a ver se dan salvado os muebles para que o dereito humanitario, o dereito internacional e os dereitos humanos, a Carta de Dereitos Humanos e as Nacións Unidas, se pode recuperar do descrédito que teñen agora mesmo. Escribía Craig Murray é un ex embaixador británico, escocés, pero estuve parece que en Azerbaiyán, se mal non recordo, e facendo análise ao artigo, analizando a sesión de onte, decía que era moi interesante observar a linguaxe corporal, porque o grupo sudafricano estaba moi relaxado, había moi bo ambiente entre eles, como moi alegre, solemnes, pero alegres, moi relaxados, moi convencidos do que estaban facendo. A parte israelí daba a impresión de que non querían estar ali, pero que a súa función era como tratar de demostrarle a parte sudafricana que pasaban deles e que realmente a pintura máis importante e a foto máis importante era ver os xuíces do Tribunal Internacional de Xusticia reflexados con as caras de non querer estar aí super incómodos, porque sabían perfectamente que o que se estaba xulgando neste momento non era tanto as cautelares para Israel, senón a eles mesmos como forma de existencia, como tribunal per se, como dereito internacional, como institución, e a razón de ser da institución. E é moi interesante esta análise de Craig Murray. Aqueles que conozades, aqueles que saibades inglés, podedes acceder no meu Twitter ou no meu Telegram, no Mundo de Pilar Aimara, e ali veredes todos os enlaces. Se non sabedes inglés, podedes utilizar as ferramentas de Google para facer unha traducción máis ou menos aproximada, non exacta, pero penso que todo iso é moi interesante que o vayamos lendo e que o vayamos
escoitando para formarnos a nosa propia opinión e a nosa propia análise. E con este tema nada máis. Unha última cousiña e é que como Twitter, YouTube, Instagram, Facebook están o que lle fala, o que se suele decir shadow banning, es decir, intentando ocultar páxinas. Hai veces que as publicacións da miña páxina non vos chegan. Polo tanto, revisade, entrade na páxina do Mundo de Pilar Aimara e dadelle a notificacións, activade as notificacións para que podades ver as noticias e as podades compartir tamén. É moi grave o que está pasando, pero está claro que estamos nunha campaña de propaganda tremenda e hai voces que molestan. Entonces, como digo, o conocemento é poder, a información é poder, eles o saben e por eso van a intentar de todas formas boicotear, bloquear, xenerar trabas para que non podamos acceder a ela. Nada máis de momento con este tema, virán outros temas, agora mesmo era simplemente explicarvos que pasou no día de hoxe no Tribunal Internacional de Xusticia. Coidadevos, mañán hai actos no Toural ás 12, un acto, un performance en solidaridade con Palestina. Si podedes, achegádevos e tende moi boa fin de semana, abrigadevos moito, cuidadevos moito, mimádevos e queredevos moito. Chao, gracias por estar aí.